Bueno, este certame que convoca a Diputación de Pontevedra, que leva xa unha longa trayectoria de máis de 3 décadas, neste ano 2015 recolleu a 104 obras presentadas, das cales 36 foron as seleccionadas, que son as que vamos a poder ver aquí nesta exposición. Desas 36 obras, escolleron o xurado, escolleu a 7 premios, un primeiro premio, segundo premio, 2 terceiros e 3 cuartos premios dotados con unha cantidade económica. Con este certame o que se pretende dende a Diputación e o Museo é apoiar a estes novos artistas, estes novos creadores que xa son novos valores, pois animalos a que se adentren e a que continúen traballando neste mundo tan especial que é o da arte. What's up, world? Let's get it poppin' with CC Mixer. It's your boy Jeff Williams. Word. O comisariado desta exposición ten unhas características especiais, xa que son obras que, por dicirlo de algún xeito, se coñeceron por primeira vez aquí. Non estaban concebidas para convivir entre sí, ni sequera para este espacio concreto. Polo tanto, foi un reto facelas convivir, facelas coñecerse e que tamén dialogaran entre sí. What's up, young world? It's Jeff Williams. And Jay Lang. You're listening to CC Mixer. It's always in the mix. Composure on the inside, ulcer on the outside. Footsteps tap cool. Están presentes, ademais, todas as categorías nas que se dividían este certame. Hai obras de pintura, de escultura, debuxo, fotografía, grabado, vídeo e varios. De tal xeito que, se converte nunha exposición atractiva, variada, diferente. Tamén he de destacar que nesta edición de 2015 houve unha maioría de representación feminina, unha maioría de mulleres artistas que se presentaron ao certame e, polo tanto, eso tamén se reflicte na exposición na que tamén hai unha cantidade de obra maior de artistas femininas. N'était pas taille à lutter contre la fatalité. Loser un jour, loser toujours. Oubliez la dragonité, blague, laisse tomber la frime. Et tes jeux de mime ressentis de la merde.
What's up, world? Let's get it poppin' with CC Mixer. It's your boy Jeff Williams. Word. What's up, young world? It's Jeff Williams. And Jay Lang. You're listening to CC Mixer. Where it's always in the Composure on the inside, ulcer on the outside. Footsteps tap cool.